Moi ben, moitas gracias, meu caro conselleiro e amigo, por esta exposición breve, pero todo che de contido. E agora temos un tempo bastante amplio para debate, aproveitando que estamos coa Sin Familia, e que... No, amplio, non, perdóname, que eu teño que estar ás 12:15. Bueno. Ás 12:15 nunha cita médica ca miña esposa. De momento non son eu, pero... Bueno, pois damos solo... A ver, vamos poñer como tope sair daqui ás 12, ás 12 menos cuarto. Ás 12 menos cuarto. 12 menos cuarto. Entón temos casi media hora. Xa está xusto, xa negociamos ben. Entonces, Luis Sobrado, por favor. Bon día. En primeiro lugar, quero felicitar... Podes darlle aí... Dalle, sí, para que quede grabado. Así queda grabada a túa intervención. Bo día. Parabéns ao amigo Víctor Vázquez Portomeño, o cal teño a honra de coñecer xa desde o famoso Estatuto dos 16 e logo coincidimos en moitísimas cuestións e tal. Un tema que a min me preocupa, sempre me preocupou, é o feito da denominación do Consello de Cultura Galega. Eu, lóxicamente, pois, coñezo os libros de historia de Ramón Villares, todo o que se dixo, etcétera, etcétera, e outros historiadores, pero realmente eu que viví naqueles anos 78, 79, 80, realmente non sei en este momento a ciencia certa quen é o que acuñou a denominación de Consello de Cultura de Galega. Porque eu realmente no Estatuto de 16 non se mencionou en ningún momento o Consello da Cultura Galega. Se mencionaron outras institucións culturales, pero ainda, en fin, volvín a releelo e me extrañou isto. Tuve moitas conversas con Ramón Piñeiro, eu participei en moitas mesas camillas, eso que a veces hai personas que dicen, hombre, tal, pois sí, eu 10 ou 12 veces teño que reconocer que ha habido Ramón Piñeiro que me falou de moitísimas cousas do referéndum, das competencias, etc. Nunca me mencionou a denominación de Consello da Cultura Galega, non? Ben, sei que logo no Estatuto dos 9, que o recolle Ramón Villares, efectivamente, dentro de esas 9 personas que eran membros da UCD, pois eu penso, aí sí que sale, no artigo creo que era o 26, sí sale esa denominación. Esa, logo se recolleu posteriormente no dictamen da Comisión Constitucional, na negociación que fixemos nos pactos do Hostal, e a partir de aí xa se recolleu con unha redacción algo distinta. Ben, eu naqueles anos me acordo de ter unha entrevista cando foi a negociación dos pactos do Hostal, a indicación de Paco Vázquez e Ceferino Díaz. Me comentaron, mira, sería conveniente reunirnos vos, o sea, eu era secretario xeral do Partido Galeguista en aquel momento, reunirnos, digamos, con UCD, reunirnos os 3 partidos, no Banco de Crédito Agrícola que dirixía entonces José Luis Milán. Isto non o vin recollido hasta ahora en ningún documento, pero, en fin, é real. Lamentablemente, solamente de aquelas personas que estuvemos, de aqueles 6, solamente Paco Vázquez máis eu, en fin, vivimos en este momento, non? Pois sei que en un momento determinado, José Luis Milán, que levaba a voz cantante, ainda co presidente, non era él, que era don Manuel Iglesias Corral, pero donde estaba Milán non deixaba falar, o sea, que tiña que intervir el. En un momento me dixo, bueno, o tema daquela reunión era se o galego era competencia exclusiva de Galicia ou non. A mí me extrañou que Ceferino Díaz, que, bueno, que era un bo galeguista, etc., estuvo, digamos, calado durante todo o tempo. Paco Vázquez, por suposto, non era, digamos, partidario do tema, xa o sabíamos moito antes, non? E, bueno, entonces, pois, claro, estaba Milán, estaba eu, porque, bueno, a mí me acompañaba Rivas Villanueva, pero en aquel momento pues, non estaba moi a tanto de todo isto. Me dixo un momento, dice, que sepas que eu son o creador da denominación do Consello de Cultura Galega. A mí me extrañou porque realmente non o sabía. Hombre, repasei a lista dos 9 e evidentemente na lista digamos, da Comisión dos 9 está tamén Pío Cabanillas, que Pío Cabanillas, bueno, en fin, presumía unha de galeguista, pero tampouco era galeguista, por suposto, tampouco Meilán, non? Estaba tamén a figura de Pardo, que era membro da Comisión dos 9. Eu, da lista dos 9, evidentemente, que alguén creara a denominación de Consello, porque, lóxicamente, salou desa asamblea dos 9, non? Quen dos 9, alguén dos 9,
tuvo que ser o creador da idea. Entón, en fin, estaba Milán, estaba Juan Quintás, como sabemos, era no ámbito económico fundamentalmente, José María Pardo Montero, que evidentemente enlazaba con Rosón, podía ser unha persona que tamén, porque non, podía ser o creador desa denominación, xunto ou non xunto con Milán, pero estaba Miguel San Martín, que non me cadraba, David Pérez Puga, tampouco, e logo, por parte, digamos, de Osoe, tampouco, porque estaba José Vázquez Fouz e o crego Celso Montero. Ningún deles me cadraba, digamos, que acuñar esta denominación. Entonces é unha... Porque ti seguramente, porque eso, lóxicamente, un CD se falaría en algún momento, si ti tes idea de que foi Milán realmente, ou foi algunha outra persona, ou Pardo Montero, ou realmente quen creou esa denominación, porque a partir de aí sí que en todos os sucesivos estatutos, estatuto, digamos, de dictamen constitucional, o estatuto que foi a referéndum, etc., sempre se recolleu o Consello de Cultura Galega. Hai que dicir que sempre remitindo a unha lei do Parlamento de Galicia. Bueno, pois penso que tamén se pudo haber recollido, digamos, porque claro, aparece efectivamente no estatuto, pero non aparece con función nin competencia, sino que dice unha lei, o sea, se remite, é dicir, outras denominaciones, estas competencias sí se cita. Eu, polo que se ve, aí non se fixo forza para que aparecera unha redacción un pouco máis ampla, porque dice, sí, se crea o Consello de Cultura Galega e unha lei do primeiro Parlamento de Galicia. Bueno, ben, está ben eso, pero eu creo que, en fin, quería conocer un pouco a túa opinión, porque ti estabas un CD en aquel momento, é dicir, si esta hipótesis miña, e logo teño falado moito con don Martín Paz Andrade, en fin, a súa residencia e tal, a mí nunca me comentou tampouco esta denominación, de moitas entrevistas, digamos, en Vigo, non? Entonces, bueno, quería saber, en fin, cal é a túa opinión, de quen pudo salir esa idea, como é? Pois, sinceramente, bon amigo Sobado, non teño ni idea de quen saliu, ni idea, nin a máis lixeira idea, porque eu non estaba aí, non estaba ben. O que sí se podo dicir é que, a pesar da corta, da breve cita, pois realmente foi unha idea enormemente positiva, no meu criterio, xa sei que no teu tamén, e ademais unha idea que deixou estela de cara ao futuro de Galicia, e que valeu de elemento aglutinante de moitas posturas, pero posturas enormes diferenciadas, priorizando a cultura e priorizando o elemento que nos distingue como pobo. Iso, desde logo, é o que vos temos que agradecer, señores do Consello da Cultura. Delego no coordinador, que de seguro que sabe máis, é historiador, amigo. Bueno, pero os historiadores contan a historia según lles contan de según ti, pero non contan todas as historias. Hai unha historia oral tamén, que os historiadores moitas veces desconocen. Amigo Sobrado, menos mal que contamos según o noso criterio, porque según os protagonistas, vaya por Dios, como sería? Porque cada un conta a cousa como quer. Sí, pero cal é a túa versión real? Eu teño versión, pero de Arena pola tarde. Tes? No, porque teño, Quedará pola tarde. porque non vai, parece que non vai chegar Pablo González Mariñas e, por tanto, teño que ocupar un pouco ese espacio e aí vos vou contar o que eu creo que foi quen, onde saleu e por qué, se vos parece. Se non, digo agora, pero é mellor deixalo para a tarde, non? Tú vas vir á tarde, Luís? Non tiñas pensado? Bueno, quería si está Pablo González Marías, pero polo que se ve parece que non vai estar. Vou estar eu no seu nome. Ah, bueno, se estás ti, sí. Entonces sí, claro. Bueno, vamos con Ucha. Pero entonces que me vas a dar resposta esta tarde ou non a vas a dar? Sí. Porque no libro non a pos, O sea, non o dice. En cual libro? Bueno, pues tes varios, o que recolle realmente toda el libro editado ano pasado. A ver, é que... É igual. Está. Perdón, Mucha, que sí quedou porque fixe un texto específico que está publicado, creo que está publicado no libro Cultura e Política na Grecia do século XXI, tamén está no libro do Consello, dedicado a xenealoxía do Consello da Cultura. E aí está, agora sei algunhas cousas máis, pero aí está o que eu podía dicir na altura que foi isto no ano 16, foi escrito no 16-17. Entonces, non foi unha ocurrencia, pero casi.
é que tes tú razón no sentido que non estaba ni no Estatuto dos 16, que non se ocupaba diso, ni nas primeiras borradores do Estatuto. Entrou despois. Agora, o problema non é o nome, que o nome estaba en posto, a pesar de que non puxo. O problema de discutir é por que está e en nome de que. E iso que creo que merece unha reflexión máis ampla, e por iso prefiro facelo pola tarde. Pero, perdón, pero o seguinte estatuto ao Estatuto dos 16 é o Estatuto dos 9, que estou referíndome. Non houve outros estatutos intermedios. Claro, é o estatuto que fai a Asamblea, o grupo de UCD e a delegación da Asamblea de Parlamentarios no ano 79. Sí, claro. Porque o Estatuto dos 16 foi entregado en marzo así do 79, non? Se non estou equivocado. Cal? O Estatuto dos 16 foi entregado No. a Rosón. Sí. A Rosón. Logo, cando caeu Rosón... 7 de abril. Cando caeu Rosón e foi sustituído por Quiroga, Sí. o grupo da UCD tomou a responsabilidade de revisar ou re-redactar o Estatuto, facendo caso omiso do Estatuto dos 16 e redactando outro texto distinto. Ese é o texto que, con distintas variantes... Pois ese é o Estatuto dos 9, Dos 9, que foi sí. aprobado Pero no ano 79. Sí, pero non está ben que deixames dos 9. É o Estatuto dos parlamentarios da UCD e de PSOE. Pero foi un grupo de Da 9, Asamblea de Parlamentarios. Da Asamblea de Parlamentarios. pero foi un grupo de 9 Sí, o sí, redactor. Os ponentes, vale. E ese é o estatuto, o texto que chega á Comisión Constitucional e que é aprobado in extremis nesa noite tenebrosa Que estaba presente, por certo. Sí, con Camilo Nogueira, con Sí, Ceferino pero e ti tal. non, me parece. Non? Ti non estabas. Pero non fai falta. Bueno. Non me facía falta estar. Nesa sesión foi onde se aprobou un estatuto que despois de orixe ao estatuto a campaña do Aldraxe. E iso ten outra interpretación. Isto dá para moito falar. E posteriormente houve a negociación nos pactos do Hostal. Sí, pero non no Banco de Crédito Agrícola solo, Eso foi unha conversa. No Hostal foi un pacto. Sí, claro. Pero ti sabes que a política se fai en diversos planos, non é solamente sí, que se a facía pública no e a non pública, non? Pero, É un monopolio prácticamente. sí, moi ben. Ten usted a palabra, señor Ucha. Moi amable, señor Villares. Vamos a ver, en primeiro lugar, Falando do monopolio, aquí falo sempre. O sea que... bueno, permíteme... Como? Que usted das de palabra sempre aquí nesta casa. Non sempre. Non sempre. Na época na que vostede era director, presidente, perdón, en algunha ocasión negóuseme, pero bueno, non é o tema. Non é o tema. En primeiro lugar, parabéns, Víctor, pola súa intervención, que ten un valor, digamos, para algúns de nós que tamén vivimos aquela época, desde, postos humildes da administración, pero participamos no proceso, ten un grande valor, non? Eu voulle facer un par de cuestións moi puntuais. Fixo vostede referencia ao tema do patrimonio cultural, a lei que se fixo e tal. Evidentemente, unha creación magnífica, non? Queríalle facer a pregunta moi directa. Dende a súa perspectiva, cree que se continuou suficientemente o estudio, é dicir, o tratamento do patrimonio cultural de forma legislativa, non só legislativa, sino tamén práctica, con estudios, con traballo sobre... É dicir, na actualidade, ou quase na actualidade, hai un continuismo nese traballo. É dicir, hoxe en día pode haber unha certa aproximación do valor real cultural que ten Galicia. Fagolle esta pregunta, porque nun foro anterior deste mesmo ciclo saleu un pouco o tema, eu quedei moi defraudado coa resposta que se me deu. Fixen esa pregunta puntual, algún ponente fora que non era galego, pero tamén algún galego, e non se me contestou suficientemente. O sea, que hai a conclusión de que o tema está un pouco baleiro. Para mí é un tema moi importante, non? Entón, transmito a pregunta. Unha segunda en referencia ao tema do Xacobeo. O valor cultural que tuvo o Xacobeo, evidente, fixeronse moitas cousas, eu traballei modestamente tamén no tema e tal. A grande sorte que tuvo o Xacobeo é que fixose no ano 93, o plan. Nese ano caían os billetes de 1.000 pesetas daquela, de 5.000 e de 10.000, caían dos árboles. Había moito diñeiro naquela época, favorable.
Entón, fixeronse cousas, pero a min, como humilde, repito, participante no proceso, quedame dudas de si quedaron cousas por facer. Evidentemente, si lle daría traballo a sucesivos gobernos, etc., de cousas. Foi un traballo moi ben feito, pero incompleto, na miña humildísima opinión. E a referencia que fixe vostede a Unamuno, de alguma maneira sirve-me a min personalmente para congraciarme co persoeiro, porque eu teño de Unamuno unha versión bastante negativa das tremendas críticas que fixo a Galicia e aos galegos. Entón, esa cita que vostede fixo, de alguma maneira, repito, me congratula e de alguma maneira me reconcilia un pouco co persoeiro. Nada máis, unhas pequenas reflexións e nada máis. Gracias. Moi atinadas as túas preguntas. Bueno, moitas gracias, Víctor. Desde logo, alegro-me infinito de que a cita pois elevara o concepto que de Unamuno tiña, se non entendes. Bueno, de acordo. Mira, vamos a ver. Respecto do patrimonio e tal, pois a min non me gusta, como estou fora absolutamente de toda a veleidade política, considero que é unha honra enorme ser un ciudadano, máis se como tal me admiten todos os ciudadanos e tal, non me gusta emitir xuicios. Ti vasme comprender que non nos evita, e que non diga que se fixeron moito ou pouco. Pero, non obstante, non quero chegar ao cinismo de calar. E, polo tanto, se ti fixas na última páxina que lín, cando falo das prioridades dos gobernos, bastante digo. Creo que todos me entenderon. E, polo tanto, deixámoslo do patrimonio e tal. E falamos do Xacobeo. Do Xacobeo, mira, o Xacobeo, vamos a ver, podo che asegurar, e ti, estou seguro que o conoces, además tamén, parcialmente, polo menos, conócelo, houve un traballo ingente, enorme. Eu recordo que tiña unha sección inteira, que era encargada do Xacobeo, isto vou contar moi brevemente, cuya sección non conocía límites horarios. Podo asegurar terminantemente que houve moitos días que ás 12 da noite, comendo unha tortilla encima de papeles e cunha botella de auga ali ao lado, algún bebía viño e tal, pois o certo é que prolongábamos, seguíamos a xornada aínda. Eso foi así ao pé da letra. Hai que ter en conta que os programas do Xacobeo foron 12 e tremendos, algúns complicados, vamos a ver, revivir o camiño nos pueblos, de tal forma que os pueblos se deran conta da súa virtualidade, das súas capacidades non só económicas, senón, sobre todo, culturais, e tal. Foi unha tarea enorme. Con se dicir que fixemos cursos con universitarios que duraron a 800 horas de cursos, 450 prácticos e 350 teóricos e tal. Bueno, viaxaron por Europa aprendendo. E dei ben que os pueblos, eu podo dicir abertamente, por exemplo, de Portomarín, sin ir máis lexo, ou de Palas de Rei, é igual, Palas de Rei, que tiña 700 habitantes a vila. 700 habitantes que estaban morrendo todos os negocios, absolutamente. E hoxe en día resulta que ten unha oferta conservando 700 e pico habitantes, ou os que sean máis ou menos por aí, pois ten unha oferta de aproximadamente 2.500 camas, o cual significa que hai unha revitalización económica absolutamente brutal e houve tamén cultural, certamente cultural. Bueno, é dicir que no Xacobeo fixemos honradamente o que pudemos e o que o tempo nos permitiu. Teñamos en conta que empezamos no ano 91. No 90 había inquietude xa, discurriuse máis ou menos que había algo que facer, pero no 91 foi, pois, verdadeiramente o inicio dos traballos. E non tuvemos tempo a máis nada. Eu creo que foi suficiente porque, fíxate, a revolución que se organizou, ao extremo de que empezan a dicir por aí adiante que é a mellor industria que ten Galicia. Eu non o creo, pero vamos, decidilo. Moitas gracias, Víctor. Julia, por favor.
Bueno, muchísimas gracias por la intervención y tengo dos curiosidades. Una, si he entendido bien, usted habló de un libro blanco, ¿no? De la cultura, exactamente cuando empezó su actividad del Consejo. Entonces, si nos puede un poco explicar los resultados de este libro blanco, porque exactamente también el Ministerio de Cultura, del cual luego trataré de hablar, empieza su actividad con un libro blanco. Y luego otra cuestión que de ahora contestando a la pregunta me pareció muy interesante es que con respecto al Jacobeo, por ejemplo, o a las actividades, dijo que fuiste a Europa a visitar a distintas realidades europeas, si he entendido bien, y cuáles eran entonces los ejemplos europeos, cuáles eran los ejemplos europeos en esta etapa de la actividad de comienzo del Consejo, es decir, cuáles podían ser los ejemplos de políticas culturales europeas. Bueno, lo último lo entendiste tú, la última pregunta. Sí, porque ti fixeche referencia a que había nesa parte formativa dos universitarios, creo que eran, que había visitas europeas. Sí, a Francia, a Italia, sí, a Francia y a Italia fuimos de periplos. Y yo algún pueblo concreto casi lo recuerdo si fuerzo la memoria. En cuanto al libro blanco, el libro blanco no empezamos las actividades culturales de la Consellería, es decir, de la Xunta de Galicia, no las empezamos a raíz del libro blanco. El libro blanco es de la etapa de Fraga, cuando realmente el inicio de toda la mayor parte de estas actividades que yo he relatado aquí son de la etapa de Fernández Albor, de etapa anterior. Pero el libro blanco, en la etapa de Fraga, me pareció a mí que para culminar una idea del camino que había de seguir la autonomía, debíamos elaborar un libro blanco que, por cierto, no tuvo demasiada difusión. Desgraciadamente, la difusión de los temas culturales, no digo ya en este país, sino en todos los países, no es todo lo voluminosa que quisiéramos. Gracias. Alguna pregunta máis? Temos tempo ainda, verdade? Sí. Alguna pregunta? Moi ben. Marcos Lorenzo. Está. Bueno, eu tamén, por descoñecemento, non sei se tuvo algunha vinculación dentro do Estatuto con este Fondo Cultural Galego que se cita no Estatuto. O se cadra alguén máis na mesa me pode aclarar un pouco esta cuestión do porqué, digamos, da inclusión dentro do Estatuto deste tema e de, bueno, no caso concreto dos seus anos de mandato, si se chegou a sopesar crealo, si se deu este debate, non, desta cuestión que está no Estatuto e que ata agora me parece que non se puxo en marcha. A última parte contesto. Efectivamente, nunca hubo un sentarse definitivamente para a creación dese Fondo Cultural Galego. Nunca hubo tal. Había a percepción un pouco genérica por parte da Xunta de Galicia, e non estou referindo a unha xunta concreta, senón a todas as que desfilaron, de que realmente os fondos destinados á cultura eran o verdadeiro Fondo Cultural Galego. Mais ou menos, esa era a resposta que se nos daba cando algún de nós exhibimos unha certa preocupación pola creación e tal, que se nos acusou un pouco de egoísmo, pensando, dice, tú pensas no teu departamento exclusivamente e tal. Todo eso, xa se me entende. Sí, bueno, o Fondo Cultural é o neno perdido, pero non encontrado no templo. Porque está perdido, está na letra do Estatuto, e foi probablemente obra tamén dos mesmos que propuxeron o nome de Consello da Cultura Galega nese Estatuto, e lamento que non o poida explicar Pablo González Mariñas, porque probablemente sexa debido ou sexa idea dele. En todo caso, anos pasados, 20 anos despois,
o Consello, este Consello, encargoulle a Pablo González Mariñas un informe ou un estudo sobre o Fondo Cultural Galego e o seu posible desenvolvemento. Ese informe foi feito, a obra nos arquivos desta institución, tamén na do Parlamento, creo, porque o obxectivo era que o Parlamento intervise como institución naturalmente representativa da soberanía do povo galego para desenvolvelo, pero non teño noticia que eso fose adiante. En todo caso, facer un fondo cultural galego significaría era unha ambición extraordinaria para unha situación que xa estaba consolidada. É dicir, ao principio podía pensarse neso. Xa 20 anos despois, porque isto supoñía converxer fondos públicos e probablemente fondos privados nun fondo cultural que, ao modo dun consorcio, poñamos, pudese rexir as formas e as modalidades de apoio e de estímulo e de incentivo da cultura galega en todos os seus efectos, desde dar un premio hasta iniciar unha actividade industrial ou comercial ou unha actividade cultural con unha empresa de diseño ou que fora. É moi complexo facer ese fondo cultural. Por eso, que non exista, creo que é explicativo de que desas limitacións non hai, de que eu saiba, en ninguna autonomía española. Para empezar, non hai consellos de cultura como este. Para empezar. E segundo, facer un fondo cultural, bueno, por exemplo, en Cataluña, o Consello Nacional das Artes e as Letras, me parece que se chamaba así, quixo facer un traballo de promoción e de intervención cultural. Era de fondo parlamentario, porque eran nomeados polo Parlamento os membros dese Consello, a proposta dos partidos, pero rapidamente tropezaron co problema esencial. E quen financia isto? Había unha Consellería de Cultura, e hai, en Cataluña, como hai aquí. Por tanto, se esta actividade sale da Consellería de Cultura, quen é responsable? Houve un conselleiro que dixo, un conselleiro bastante inteligente, por certo, que estuvo aquí unha vez, dixo, bueno, e quen se presenta ás eleccións? Eles ou nós? Quen é o responsable? Se eu faigo estas subvencións, estes premios, estes apoios, que responsabilidade teño os que o dan? E eu que faigo como membro dun partido que me presentei a unhas eleccións con un programa? É un problema e casi ten que haber un pacto moi grande. O sea, necesitaríase, que invocou tanto Vítor Portomeñe, a unanimidade. Esta palabra que citou varias veces, ¿no? Que me parece que é moi indicativa de cal era aquel contexto político, ou xa non podemos pensar niso, pero hai 20 anos podíase pensar incluso nestas posibles, non digo unanimidades, senón converxencias de forzas e institucións diferentes nun fin común. E iso sería o Fondo Cultural Galego. Unha das posibles explicacións, un dos posibles desenvolvimentos deste fondo. Claro, está na letra do Estatuto como estaba o Consello, pero nunca se fixou un desenvolvimento legislativo desa idea. Está parado. Portanto, está no templo, pero non se encontrou. Oi, vamos a ver, eso tamén responde un pouco a túa inquedanza. Eu había proposto, e foi o único logro que nesta vía conseguín, a lei de dotación artística. Unha lei que detrae un porcentaxe de todas as inversións da Xunta e o entrega á Consellería de Economía ou á Consellería de Cultura coa finalidade de restauración do patrimonio, rehabilitación do patrimonio. Isto que está aquí, mira, isto é 1%. Bien, esa lei, amigo, tivemos unha gravísima dificultade na súa aplicación, de forma que rendiu unha cantidad absolutamente ridícula que non vou a dicir. Pregunta.
Gago. Sí, señor Portoña, bo día. Quería preguntar un pouco alrededor de que vostede falaba antes, bueno, falábase de que a cultura que é como un dos eixos da identidade de Galicia, e iso tamén significou, pois moitas veces, un gran campo de combate, non? Digamos, entre as diferentes ideoloxías. Quería preguntarlle como vostede lidiou con ese ambiente, digamos, de confrontación que podía existir no mundo da cultura, a mellor entre os seus gobernos e unha parte do mundo da cultura significativo. Como lidiou vostede a nivel político, máis unha reflexión en plan aberta con esa situación, o mellor dun sector cultural que ao mellor a veces podía ser bastante hostil ou que tiña vostede que bailar bastante, non? Queríalle preguntar por iso. Home, realmente eu era o primeiro elemento que recibía as reivindicacións populares, este é evidente. Había unha serie de reivindicacións que non dei satisfeito de ninguna forma por falta de medios, máis ou menos é o que expliquei aquí. Non eran prioridades, moitas delas, culturais. As culturas non eran xustamente as prioridades orzamentarias dos gobernos. Pero o certo é que solamente recordo dous choques realmente fortes. Un deles foi dunha asociación da Coruña que pediu a miña dimisión e dixo algo así como que eu era un traidor a Galicia, e tal, a súa lingua e a non sei cantas cousas máis. E tal, bueno, eu supoño que calquera dos que estamos aquí nos damos cuenta de que iso vainos no salario. Que diga un señor con ou sin razón críticas feroces que non nos gustan naturalmente a nadie, pero que son así. E tal, logo despois aplacaronse e fixeron os amigos meus, pasmosamente. E logo despois eu si había tido un pequeno entropiezo con alguén a quen tiña eu verdadeira devoción, incluso personal, porque resulta que unha serie que habíamos feito de vídeos sobre o Camiño de Santiago, e que a meu criterio, pois, eu non interviñen, naturalmente, por iso podo presumir dela. O guionista foi Alfredo Conde. O Peregrino foi como se chama, que recibiu o Premio da Cultura Galega, dedicouse un ano da Cultura Galega. Bueno, xa me acordarei do nome. Bueno, o certo é que o caballero pois, tomou un pouco comigo. Cando eu era admirador del, e máis, cando a tiña tomado comigo, foi cando elixín a el como peregrino relator. O Xío? Novoneira? Non. Era do teatro, era un home do teatro. Vidal Bolaño. Exacto, Vidal Bolaño. Pois, iso é. E eu había elixido el cando xa estaba enfrentado absolutamente e ferozmente comigo, porque lle habían metido na cabeza que eu quería suprimir non sei que servicios e cousas non era certo. E tal, logo despois pasmosamente convenceuse de que non era así. Sí, eu antes debera decilo no inicio, pero como xa foi inventado en varias ocasións Pablo González Mariñas, bueno, está claro que era un home que tiña que estar neste coloquio, porque de feito se foi traído con distintos motivos e efectivamente tamén co do Fondo Cultural Galego, pero nós recibimos unhas razóns perfectamente atendibles del explicando por que non podía estar hoxe, pero nós non tiñamos xa tempo material de facer ningún tipo de cambio no programa, que xa era público, non? Porque foi nestes mesmos días cando chegou a min a comunicación del, e entón ímolo consta no programa, pero realmente, como dixo antes o señor coordinador no inicio, mantemos o horario do programa e el tentará Ramón Villares como historiador e coñecedor tamén das interioridades tamén deste período, cubrirá ese tempo con unha exposición propia e logo continuamos co programa tal como estaba previsto. Lamentamos que non nos dese tempo de atender a petición de González Mariñas antes de difundir o programa, pero as cousas ás veces ocorren desta maneira. Moi ben, entonces, alguna pregunta máis? Agradecemos tanto a presencia de Víctor Portomeñe, a precisión con que expuxo a súa visión do asunto, naturalmente, pois,
estamos encantados. Estaríamos encantados de terte máis tempo, pero a familia obriga. E, por tanto, está usted libre de compromisos a partir deste momento. Gracias, señora presidenta. Gracias, coordinador. Sí. Moi ben, pois...